Os bombeiros de Ourense extinguiron esta madrugada un incendio que calcinou o interior dun piso. Ocorreu na Rúa Galicia e foi a inquilina a que se decatou polo fume de que a súa vivenda estaba a arder. A muller tivo que ser trasladada ao Chúo por queimaduras nas mans. Ademais, tiveron que rescatar un veciño do sexto andar que subira ao tellado por medo. Pois con un incendio totalmente desarrollado, a termografía indicábanos unha temperatura moi elevada, polo cal propagouse ao resto das estancias. Nestes momentos a vivenda é inhabitable, está completamente chea de fume e, bueno, os moradores ahora mismo, a Policía Local nos informa de que teñen xa outras dependencias para poder pasar estes días. Esta persoa estaba no tellado, xa que polo pánico subeu a parte superior e o noso traballo consistiu en poñerlle un arnés e, mediante cordas, acceder a él e baixalo en condicións seguras. Boas tardes, luns 16 de marzo comezamos semana no Galicia Noticias coa vista posta tamén en dúas citas xudiciais. Na Audiencia Provincial de Lugo, hoxe comezou a vista contra un profesor acusado dun delito continuado de agresión sexual a unha menor de 16 anos. Os feitos denunciados terían acontecido nun colexio da cidade durante as clases de música. A Fiscalía pide para él 5 anos e medio de cadea e 10 de inhabilitación por abusar da única nena cuxo relato foi avalado polo Instituto de Medicina Legal de Galicia, o IMELGA. As acusacións particulares elevan o número de vítimas a 5 e piden 6 anos de cadea por cada caso. O mestre, que xa estivo en prisión preventiva por estes feitos, declárase inocente. Un tema moi delicado, estamos falando de menores, tú levas o teu fillo ao colegio pensando que vai a estar cuidado nas mellores maus e que de repente veñan as pequenas contando isto, mas a declaración dos menores, das víctimas e tanto os testigos tamén menores das clases son coincidentes. É unha situación que veu perdurando no tempo moi delicada, moi dolorosa tamén para as familias, moi dolorosa. Vamos a tratar de que se crea a todas as nenas, vamos a peticionar por todas elas e vamos a practicar proba. Vamos a por elas. Tamén hai novidades en relación ao coñecido como crime de Coia, rexistrado en Vigo en abril de 2024. Daquela, un vigués matou de varios disparos un home que coñecía dende había anos. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acolle hoxe a vista de apelación contra a sentenza que condenou o autor do asasinato a 13 anos e medio de prisión. A acusación particular pide que esa pena se leve ata os 16 anos de cadea. Pola contra, a defensa solicita unha rebaixa ata os 4 anos de cárcere. Hai medo e preocupación entre a veciñanza da Zapateira na Coruña polos roubos que se están a producir en vivendas desa zona. Segundo denuncian, os asaltantes estudan as rutinas das súas vítimas, usan inhibidores de alarmas e entran nas casas aproveitando a escuridade para facerse con cartos e xoias. Nalgún caso, mesmo entraron nos domicilios cos residentes dentro. Os afectados din sentirse desprotexidos, por iso piden máis vigilancia. Normalmente entra xente, en este caso había xente dentro que foi aos que os veu saltando a valla e avisou a policía. Y cuando volvimos encontramos toda la casa revuelta. Robaron una maquinaria que ellos tenían de la reforma. Nos procuramos estar vigilando sempre a ver se hai alguén que non conocemos. Casi todos los vecinos le entraron de por aquí. Son uns dos elementos históricos máis importantes da cidade de Pontevedra. Falamos dos arcos medievais da antiga Ponte do Burgo. Descubríronse hai 20 anos e agora o Concello quere poñelos en valor. Para iso, vaise poñer en marcha un proxecto de conservación dos restos. O obxectivo, achegar á cidadanía o pasado histórico da cidade. Aproveitaremos tamén para facer algunha procura arqueolóxica porque estamos nunha zona de altísima valor arqueolóxico para Pontevedra, podemos falar case que un dos puntos de nacemento da cidade, cruzamento de vías romanas aquí moi preto de Mansio de Turocua e máis de 2 pontes e vamos a aproveitar un pouco para mellorar todo este espazo, sustituir este valado que agora mesmo pois non está nas súas mellores condicións. A semana comeza accidentada nas estradas galegas. Son imaxes dun sinistro esta mañá na autovía entre Santiago de Compostela e Brión, na zona de Conxo. Un turismo acabou emborcando na vía e unha das persoas que viaxaban no vehículo precisou a atención dos servizos de emerxencias. O accidente provocou retencións importantes esta mañá na circulación en sentido á capital galega.
E ferido grave un home tras emborcar o seu vehículo na A8 o seu paso polo municipio lucense de Barreiros. O turismo deu varias voltas de campa e os bombeiros tiveron que liberar o condutor que ia só no momento do accidente. O home estaba consciente, aínda que tivo que ser trasladado ao Hospital Comarcal de Burela con pronóstico reservado. Ata o lugar dos feitos desprazouse tamén o Servizo de Mantemento de Estradas, que deixou a vía operativa de novo pouco despois do accidente. Imos en directo agora ata Lugo, a sede da Audiencia Provincial. Alí comezou o xuízo contra o profesor acusado de agresión sexual a unha alumna, segundo a Fiscalía, unha cifra de vítimas, Alejandro, que as acusacións particulares se elevan a 5. A que se debe esta disparidade? Pois Raúl, debese a que durante as dilixencias os forenses do Imelga solo deron credibilidade, solo validaron, avalaron un dos relatos dunha única rapaza, algo que van intentar cambiar durante o transcurso deste xuízo, un xuízo que comezaba hoxe, que se vai prolongar durante 2 xornadas, e o primeiro en declarar foi o acusado, que negou os feitos, pero sí recoñeceu que durante as clases ás veces collían no colo algúns dos seus alumnos sin ningún tipo de connotación sexual e únicamente con fins pedagóxicas, por exemplo, para ensinar a tocar un instrumento musical. Unha vista que se prevé bastante longa, xa que son bastantes as declaracións e tamén estaba prevista a reproducción das declaracións das menores que foron gravadas previamente. O xuízo comezaba coa declaración do acusado. Podía declarar o último, pero aceptou ser o primeiro. Negou os feitos e si recoñeceu que ás veces sentaba os alumnos no colo, pero sempre nun contexto pedagóxico para calmalos ou ensinarlles a tocar un instrumento. Atribuiu as denuncias a unha fabulación colectiva, contou que as súas clases, o ser de música e danza, eran movidas con moita interacción de mestre e alumnos. Preocupado, e claro, pues efectivamente él es consciente del riesgo, pero a ver, tiene una convicción clara de que él es inocente y entonces pues es lo que va a mantener, claro. O mestre pasou 5 meses en prisión preventiva tras destaparse o caso en maio do 2024. Varias alumnas con idades entre os 8 e os 10 anos denunciaban ao profesor por realizarlles tocamentos. Facíano a través dunha carta na caixa de correo laranxa do colexio. É un tema moi delicado, estamos falando de menores, tú levas o teu fillo ao colegio pensando que vai a estar cuidado nas mellores maus e que de repente veñan as pequenas contando isto, mas a declaración dos menores das víctimas e tanto os testigos tamén menores das clases son coincidentes. É dicir, unha situación que veu perdurando no tempo moi delicada, moi dolorosa tamén para as familias, moi dolorosa. 5 familias presentaron denuncia, pero Fiscalía só apoia o relato dunha das víctimas en función dun informe dos médicos forenses, pero o resto tamén se presentan como acusación particular neste xuízo. Nos queremos que se crea a todas. Defendemos a verdade, dende logo. A Fiscalía pide 5 anos e medio de prisión por un delito continuado de agresión sexual a unha menor de 16 anos. As acusacións elevan a pena a 6 anos por cada unha das 5 vítimas. Ademais, piden para o mestre a inhabilitación durante 12 anos e unha orde de afastamento. Serán 2 días de xuízo, pola sala pasarán mestres e directivos do centro, así como os médicos do Imelga que se entrevistaron coas nenas. En A Coruña, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia colleu esta mañá a vista de apelación contra a sentenza do coñecido como crime de Coia en Vigo. O autor dos feitos foi condenado a un total de 13 anos e medio de cadea polo asasinato dun disparo dun coñecido seu, Reyes. Sí, a sentenza foi recorrida tanto pola acusación particular que pide que eses 13 anos e medio de cadea por un delito de asasinato e outro de tenza ilícita de armas sexa elevado aos 16 anos de prisión, ou entender que as atenuantes de confesión e alteración psíquica non deberían terse en conta. Pola contra, a defensa o que solicita é unha rebaixa desa pena alegando falta de motivación, chegando incluso aos 4 anos de prisión. O autor do crime de Coia volveu sentar no banco dos acusados, desta volta no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, onde van revisar a súa condena. A Audiencia Provincial de Pontevedra impúxolle unha pena de 13 anos e medio de cadea polo asasinato dun coñecido seu ás portas da súa casa no barrio vigués en abril de 2024. Na sentenza recóllese que o xa condenado actuou con pánico ou terror ante a presenza da vítima, que ia armada cun coitelo e cunha barra de aceiro, limitando levemente a súa capacidade de actuar doutro xeito. O seu avogado pide agora unha rebaixa da pena.
Imos a alegar a falta de motivación, é saber exactamente por que se establece esa pena e non outra. Neste caso contamos con 3 atenuantes que en principio poderían dar pé ou ben unha pena inferior a 2 grados e podería chegar a ser de 4 anos ou unha pena inferior a 1 grado, 7, 8 anos. En base ao veredicto do xurado popular, a Audiencia Provincial de Pontevedra, para emitir a súa resolución, tivo en conta as atenuantes de alteración psíquica, medo insuperable e confesión, porén a acusación particular non está de acordo con esta decisión. A acusación apela porque entende que a rebaixa da pena é excesiva atendendo a que apreciáronse 3 atenuantes. Entón entendemos que non se debe baixar máis aló de 15 anos menos un día. O asesinato, a tenencia ilícita de armas, entendemos que é correcta a pena imposta. A Fiscalía solicita que se ratifique a sentenza de primeira instancia na súa totalidade. Será o Alto Tribunal Galego quen decida. Axentes da Garda Civil detiveron esta fin de semana a parella de ocupas de Moaña da que levamos falando dende hai semanas. Son o home e a muller que a semana pasada conseguiron desaloxar doutra vivenda en que se instalaran de maneira ilegal hai case 2 meses. Abandonaron o lugar sen opoñer resistencia a cambio de comida e cartos os xoves, pero de novo o sábado volveron ás andadas e intentaron entrar nunha casa que está habitada na zona do Touzal. Foron os veciños os que alertaron a policía local que logrou desaloxalos. De nada serviu porque onte mesmo entraron noutra situada na Moureira, onde foron xa detidos por invasión de morada. Agora deberá ser o xulgado de Cangas quen decida o futuro desta parella, que segundo os veciños é conflitiva. Os bombeiros de Ourense tiveron que extinguir esta madrugada un incendio que calcinou por completo o interior dun piso. Ocorreu na rúa Galicia e foi a inquilina da vivenda a que se decatou polo fume de que a súa casa estaba a arder. Dentro estaban 4 persoas da mesma familia e a muller tivo que ser trasladada ao hospital por queimaduras nas mans. Ademais, tiveron que rescatar un veciño do 6º andar que subiu por medo ao tellado. O resto de inquilinos foron desaloxados, pero xa puideron volver ás casas. En torno ás 5 da mañán nos aviso 112 dun incendio no salón dunha cociña, dunha vivenda, perdón. Ao chegar ali, a inquilina nos comunica que había unha estufa de pellets e que procede o incendio do mesmo. Ao chegar ao sitio, pois, vemos que está totalmente propagado por todas as estancias de vivenda, procedemos á extinción. Bueno, foi sorte de que se despertaran a tempo, intentaron, supoño, que apagalo por algún método ou algún medio, e non foi posible, queimouse esta señora e evacuaron xa de inmediato o que é a vivenda. Cando chegou o equipo de bombeiros de Ourense, o número 5 da Rúa Galicia en Ourense, o 5º andar do edificio estaba a arder con moita virulencia. Policía Nacional e Policía Local estaban evacuando o edificio, a falta do 6º neste caso, que dependeu de nós, e no que é a vivenda atopámonos pois con un incendio totalmente desarrollado. A termografía indicábanos unha temperatura moi elevada, polo cal pois propagouse ao resto das estancias. Nestes momentos a vivenda é inhabitable, está completamente chea de fume e, bueno, pois os moradores ahora mismo, Policía Local nos informa de que teñen xa outras dependencias para poder pasar estes días. Os veciños desaloxados xa puideron volver ás súas casas, menos a familia que quedou sen vivenda. Un vecino que estaba gritando, y yo me asomé por la ventana y ya estaban todos los bomberos aquí ya. E rescatamos o que é unha persoa do 6º que se encaramou no tellado por medo á propagación do lume á súa vivenda. O rescate, pois esta persoa estaba no tellado, xa que polo pánico subeu á parte superior, e o noso traballo consistiu en poñerlle un arnés e, mediante cordas, acceder a él e baixalo en condicións seguras. A primeira hora da mañá, os veciños das vivendas lindeiras e os comerciantes foron coñecendo o sucedido. Eu non teño ningún desperfecto, non teño nada, vamos, como se non houbera sucedido nada, pero cardeu algún... Moita policía, creo que eran 3 camións de bomberos, estaban aquí, imagínome que apagando, non vin lume nin vin nada, só cheiraba fumo e nada máis. Segundo os bombeiros, a familia tivo a sorte de que a muller espertou co cheiro a fume, ao parecer da roupa que deixara secar o carón dunha estufa de pellets, e aí, din, comezou o lume. O encapuchado, cando se puxo con unhas servilletas para apagar,
eu dixenlle o seu que era, el golle quita a navalla e di, este é un atraco, dame os cartos. Estamos traballando, porta pechada, e espero que non pase nada. Rexistrouse un robo nocturno no polígono da Grela, na cidade da Coruña. Foi nunha tenda de iluminación. Os ladróns empregaron o método da alunizaxe para levar a caixa con toda a recadación no seu interior. As imaxes que ven tomáronas as cámaras de seguridade do local. A policía sospeita que se trata dun grupo organizado que actuou de maneira moi profesional. Descadraron a porta de entrada ao arremeter cun dos bordos da furgoneta. As imaxes quedaron a máis rexistradas, como digo, nas cámaras de seguridade instaladas no interior do establecemento. Xa é noticia recorrente no Morrazo que os cabalos invadan as estradas. Desta vez foi unha grea de 6 equinos que chegaron ata o enlace de Meira. Foron moitos os condutores que alertaron de que polo menos 6 cabalos pastaban nun noiro na autovía do Morrazo en Meira. Foi a primeira hora da mañá da fin de semana e, por sorte, a escaseza do tráfico fixo que non houbera que lamentar ningún accidente. É moi perigoso, claro que sí. A parte desta estrada pasan moitos coches que van cara ao corredor, cara ao traballo, a xente pola mañán e de noite pois hai pouca visibilidade. E polo monte eu non sei que nos controla, pero ás veces cuidado, porque vas por unha carretera que está sin marcar aí para Castilleira, e cuidado, sales un cabalo pode provocar un accidente, eu creo que xa hubo algún. Entón non sei cal é o remedio, dicir a verdade. O dos cabalos na autovía é un problema recorrente. Estas imaxes son do mes de novembro pasado en que se tivo que pechar a estrada para afastar dela os animais. Os condutores extreman as precaucións porque non lles queda outra. Claro, con moita precaución. Bueno, ahora estes días meteu a Xunta, creo que meteu uns carteles grandes na carretera de cabalos soltos, pero ainda así é un peligro. É un peligro, e sobre todo aí no alto, agora no inverno hai moita niebla, sabes? Cando vas é como che salga un para baixo. Para mí sería lo correcto, que el caballo estuviera identificado y que el dueño sea responsable, no solo de dejarlo en la carretera, sino de dejarlo en un lugar que no afecte a los demás, que no se dañe el caballo ni las personas que están en la carretera. Xa houbo accidentes por cabalos que invaden a estrada, como a este en que un coche sufriu serios danos e o animal tivo que ser sacrificado polas graves lesións que sufrira tras o impacto. Moitos descoñecen ese perigo, sobre todo na estrada que une Moaña e Marín. Pois non tiña nin idea, verdade. Non tiña nin, gracias por avisar. Por agora vou a ir todos os días por aquí, entón, caben sabelo. Hai anos que para evitar que os cabalos invadan a estrada, colocáronse pasos canadenses e barreiras de protección que xa non están a funcionar. Si sale el sol, pues nos vamos a tomar algo, nos vamos a disfrutar un poquito del sol, vamos de bares a tomar un cafeíño. Aquí en el barrio, bueno, se quedan encandilados con él, le dicen palabrotas. A alguno le mordió, claro, porque entras en su espacio y no tiene tanta confianza, no conoce, y entonces, pues claro, para ellos es una defensa. Continúa a busca do condutor que o sábado pola noite fuxiu despois de atropelar un menor en Boiro. O mozo resultou con feridas de diversa consideración, polo que nun primeiro momento foi derivado ao Hospital do Barbanza e trasladado despois ao Clínico de Santiago. O atropelo producíase pasadas as 11 da noite na rúa principal, moi cerca da Casa do Concello. O condutor do vehículo emprendeu a fuxida, polo que a Policía Local continúa revisando as cámaras da zona e tomando declaración ás testemunhas do accidente. A investigación continúa, pero diversas fontes consultadas sinalan que o home podería estar xa identificado e localizado. Esta mañá houbo un atropelo en Vigo, foi sobre as 8. Un coche que se incorporaba á rúa Vázquez Varela dende a rúa Brasil alcanzou unha muller de 69 anos que cruzaba por un lugar non habilitado. A muller sufriu feridas de consideración e foi trasladada en ambulancia ao hospital. Un mozo compostelán tivo que ser hospitalizado tras tropezar na beirarrúa e caer. Sucedeu no barrio de San Lázaro. Na zona piden que se arranxe o firme para evitar novos accidentes. Nuria.
Sí, exixen, Raúl, unha reforma integral desta praza porque, lonxe de ser algo anecdótico, sucede con relativa frecuencia, segundo puidamos confirmar a partir do testemuño dos veciños durante esta mañá. O caso é que esta praza foi reformada por completo hai uns anos, cambiose por completo o solado, pero ao cabo de pouco tempo comezaron os problemas. Moitas das baldosas rompen ou levántanse o paso dos vehículos. É unha zona de paso de coches para os garaxes e tamén para estacionar temporalmente ao pé desta capela de San Lázaro. Non soportan as baldosas o peso deses coches e rompen. Se a iso engadimos que unha zona mal iluminada polas noites, xa temos a tormenta perfecta. E iso é justamente o que lle pasou a un adolescente, a un mozo de 15 anos que hai uns días caía aquí nesta praza dándose un golpe considerable que precisou asistencia hospitalaria, polo cal permanece na casa recuperándose desas lesións. A familia está en trámites de presentar unha denuncia por vía xudicial para reclamar ao Concello que actúe canto antes, que reforme a praza e tamén unha indemnización para afrontar os gastos das lesións deste rapaz. Momento ya de que iba a coger y ya me dijo, no me muevas del sitio. Ya y pues ya me quedé, ya que fue una hostia fuerte y ya fui a avisar rápido al bar porque no tenía... y fui ahí y llamé a la ambulancia. Entonces se cayó mi niño, se quedó ahí inconsciente, ahora está mal de la espalda, tiene cervical, está con un collarín, estuvo ingresado. Entonces, el miércoles puede caer una persona mayor y se puede matar. Entonces, ¿a qué esperan? ¿A qué esperan? Esto hay que arreglarlo. Na zona da Zapateira, na Coruña, preocupa a vaga de roubos en vivendas. Sospeitan dunha banda ben organizada que usa sistemas profesionais. Entran cando non hai xente na casa, pero nun dos últimos os asaltantes non estiveron moi atinados. En este caso había xente dentro que foi aos que os veu saltando a valla e avisou a policía. Cando veron que había movimentos, encenderon luces e tal, marcharon. De feito, todo apunta a un erro, porque o habitual é que entren cando non hai ninguén na casa. Fuimos a la compra entre las 5 y las 8 y cuando volvimos encontramos toda la casa revuelta y no habían robado nada, pues no había nada que robar. Entraron a través de una finca que hay semi abandonada ahí en el fondo, forzaron una ventana sin ninguna necesidad porque estaban todas las puertas abiertas. Esa del fondo estaban reformando y le robaron la maquinaria que ellos tenían de la reforma y en un alpendre que hay al lado llevaron algunas cosas. Dentro de la casa en sí no alcanzaron a entrar. Desde hai máis de un ano para aquí que hai cantidad de roubos, todo por aí por arriba, por os chalés. Sospeitan dunha banda itinerante, profesional e ben organizada que mesmo anula os sistemas de seguridade á vista, por certo, na maioría de vivendas. Ellos saben burlarlos, no sé cómo se las arreglan. Ahí, por lo que escucho entre los vecinos, tienen inhibidores de alarmas. O sea, roban en un sitio y después desaparecen y claro, no los pueden cazar. Ao seu favor teñen os valados e sebes. Desde esta zona vese mellor a Coruña o lonxe que o que pasa na casa do veciño. Xente que está aquí, pois quer unha intimidade, pero non o ten dito a policía xa fai moitos anos, que estes valados que están moi mal, porque eles, aunque veñan a facer unha ronda por aquí, con estes valados non ven se hai alguén nas fincas ou o que hai, nin nós podemos... Levan con este pesadelo meses, pero últimamente hai máis, alo menos intentos. De feito, hai máis avisos entre a veciñanza que denuncias consumadas, pero co medo que teñen no corpo acaban de montar a patrulla veciñal que moven no WhatsApp. Estamos de vez en cando vigilando, por exemplo, o sábado creo que foi, mandaron un WhatsApp aos veciños cerca da 1 da mañán, que había por aí unha chica con un coche parado diante das casas, e veo un señor detrás dela, e ela estaba ao lado dunha casa cunha tablet. Piden máis presenza policial, pero a zona non axuda. Dependen das policías locais de varios concellos, tamén da Nacional e da Garda Civil. E un polo outro xa se sabe como acaba. Pontevedra vai revitalizar un dos achados arqueolóxicos máis importantes da cidade, os restos da ponte medieval do Burgo. A ponte do Burgo, data do século XII, foi o nó de comunicación máis importante da antiga Galicia. Pero os restos visibles, os arcos 14 e 15, un anaco do antigo pantalán e da muralla medieval, levan máis dunha década apuntarados e cubertos con plásticos para evitar o seu deterioro. O Concello de Pontevedra vende presentar un proxecto de conservación para poñelo en valor. A mellora dos arcos número 14 e número 15 e así como do punto intermedio que une ambos os dous arcos. Vanse colocar unhas dovelas de granito, de xeito que
os arcos volten a funcionar por si mesmos. Desa maneira, o que vamos a poder é eliminar os puntais que agora mesmo están suxeitando, eliminar os restos de madeira. Vaise mellorar tamén toda a parte superior, onde agora mesmo hai uns plásticos recubrindo para que non afecte a estrutura da muralla. Vaise a mellorar todo o que ten a ver coa recollida de pluviais e vamos a mellorar tamén o chan. Sustitución do pavimento que agora temos, que é unha grava gris, vai sustituir por unha grava de cor ocre. O conxunto arqueolóxico está protegido por un enreixado metálico que dificulta a súa visión. Vaise retirar e mellorar a sinaléctica. Unha intervención que os pontevedreses aplauden. Home, sí, facía falta. Un pouquinho, a verdade, que tal como está o estado no que está, pois a xente que pregunta se obra ou se así. Todo o que veña, a iniciativa va a ser recuperar, sempre é boa cousa. Algún turista, teñome fijado, que ao autobús algún turista tal que non lle importancia, por exemplo. Agora mesmo temos solucións que poden resultar bastante mellores, a colocación dunha especie de mirador, dun valado á altura pois do propio corpo que permita observar o que temos debaixo. Cando se execute o proxecto realizaránse ademais novas excavacións na busca de achados arqueolóxicos e faránse visitas guiadas para dar a coñecer esta parte da historia de Pontevedra. Toda a actuación está pendente do permiso da Dirección Xeral de Patrimonio. Ver unha persoa cun papagaio apoiado no seu ombreiro non é unha imaxe moi habitual, salvo que sexa nunha película, pero en Ribeira esa estampa é real. Vexan. Dile sola, Rubio. Dile sola. Despois dun tímido recibimento, a Xiña se soltou a cantar e o Rubio protagonista da nosa historia con Verónica, compañeiros inseparables desde hai case un ano. Para mí hoy en día es mi vida, o sea, yo muchas veces quiero salir de trabajar para irme a estar con ellos y disfrutarlos y todo, porque o sea, en casa lo llamas y sí te viene de la jaula, te viene al hombro, no se quiere separar en ningún momento. Si bajo la basura se viene conmigo, si voy a la lavandería que la tengo fuera del apartamento se viene conmigo, o sea, él también pide esa compañía. Verónica dedícase ao mundo da hostelería desde hai anos, un traballo que lle ocupa a maior parte do seu tempo. Por iso atopou neste papagaio unha mascota que a pode acompañar a todas partes. Pues todo el día, o sea, todo el día. Es llegar a casa, entre que les vuelvo a dar de comer, porque salgo a las 5:30 de la mañana de casa, le dejo su verdurita, toda su comidita, agüita fresca, todo, y cuando suelo llegar, que suele ser las 3, las 4 de la tarde, volvemos a repetir el proceso, hacerles lo que es limpieza, y eso, si sale el sol, pues nos vamos a tomar algo, nos vamos a disfrutar un poquito del sol, vamos de bares a tomar un cafeíño. En maio o Rubio cumprirá un ano e daquela é o momento en que tal vez comezará a emitir as primeiras palabras, pero mentres no bar xa vai empezando a rodaxe. Aquí en el barrio, bueno, se quedan encandilados con él, le dicen palabrotas, por lo típico, que el loro diga palabrotas y todo eso, y bueno, aprenderá algunas, soltará, cuando se suelta a hablar, que espero que sea en primavera, pues soltará alguna de esas lindeces. Dous compañeiros inseparables os que é fácil atopar xuntos en calquera recuncho de Ribeira. En Rianxo levan meses coa alerta posta tras unha vaga de furtos e pequenos roubos nos comercios do centro. Veciños, vítimas e forzas de seguridade teñen perfectamente identificados os suxeitos que estiveron causando estes problemas. Esther. Veciños e comerciantes din que foi un inicio de ano complicado, sobre todo nesta zona centro, e as complicacións estarías dando un grupo de persoas que un día un, outro día outro, entran roubar nos negocios, cometen pequenos furtos ou piden e intimidan a xente pola rúa. Din que son vellos coñecidos nesta zona, vellos coñecidos tamén das forzas policiais e que precisamente a presión policial que se intensificou nas últimas semanas parece que os está disuadindo. Con todo, aquí seguen coas alertas activas e de feito hai negocios aquí nesta zona que aínda prefiren traballar coa porta pechada. Pois así estamos traballando, porta pechada e esperando que non pase nada. Agora, para entrar nalgún negocio do centro de Rianxo, hai que chamar ao timbre. Colleron medo despois dunhas semanas en que se concentraron varios furtos e ataques en establecementos da zona. Foron estes primeiros meses do ano, principalmente o mes de febreiro, que sí que houve, se viviron uns roubos, principalmente en establecementos de alimentación. Destrozos en algún caso, sí, ventanas, e así algún destrozo sí que fan, e roubos son pequenos. Algún agucha das propinas,
alimentos que despois venden. Aínda hai negocios coas pegadas dos últimos ataques. Aquí furtaron algo de mercadoría un día, pero a desfeita fixérona a noite que tentaron entrar. Houbo casos máis graves, polo menos nun foi na valla en man. Entrou o encapuchado, el colle quita a navalla e di este é un atraco, dame os cartos. Tuven que acabar abrindo a caixa, el enganchou o que puido desde fora. Todos con medo. Claro, intimidar sí, porque todo o mundo xa estamos á expectativa. Están os negocios todos controlados. O caso é que saben de sobra quen son os presuntos delincuentes. Sí, son personas daqui do Concello. Algúns antes sí que recurrían ao furtivismo para sacarse unhas pelillas, o que pasa que o mar non dá para nadie hoxe en día, entonces búscanse un pouco a vida con... Os empresarios reuníronse co Concello, a Garda Civil e a Policía Local e din que dende que intensificaron os controis mellorou a situación. A policía está facendo un labor para disuadir os cacos, deu recomendacións de seguridade ás vítimas e pide colaboración. De mercancía nin de produto que ofrezan que non se lle compre, así tamén, se non hai comprador, pois tampouco necesitan roubar para vender, digamos. E se denuncie por pequeniño que sea o roubo, como se é un cepillo de dentes ou un mechero. Cruzan os dedos para que dea resultado e se manteña a situación das últimas semanas, sen altercados. Portos de Galicia estuda a instalación de torres de auga e luz en todos os embarcadoiros do Porto de Baiona, tanto de terceira como de sétima lista. Nestes intres está a avaliar os custos que tería que repercutir no conxunto dos usuarios coa intención de contar coa súa aceptación previa á instalación. Algúns deles lallábanse o venres no Galicia Noticias do que eles entenden é unha eiva dunhas instalacións situadas nun punto que cualifican de inmellorable. Un mes despois das sucesivas borrascas que afectaron Galicia este inverno, os concellos prexudicados fan balance dos danos para tramitar as solicitudes de axudas. Na Arnoia, o desbordamento do río causou estragos nos paseos fluviais e na área recreativa. O concello estima os danos en 190.000 euros. Así baixaba o río Arnoia pola área recreativa do Inquiau, no concello da Arnoia, hai pouco máis dun mes. Estas son as consecuencias. A ponte que permitiu o acceso á zona desde a marxa esquerda do río desapareceu en boa parte, ou máis ben cambiou de sitio. Está uns metros máis abaixo, pero esnaquizada. Eses puentes que non están aí, que están ali abaixo. Levounos a riada para ali para abaixo e agora hai que volverlos poñer. E para poñer eso debe costar uns cartos, digo eu. Manuel fainos de guía pola zona. El vive a poucos metros, escoita o río pasar desde a súa vivenda, sobre todo aquelas noites do temporal. Eu ver o río grande a miña é unha alegría, claro, pero non é unha alegría ver os destrozos que fai. Nestas imaxes gravadas durante a enchente vese a ponte resistindo malamente a embestida das ondas. O río arrastra árbores que bloquean o paso da auga. Que non se limpan os ríos, entón os árboles que secan, ao final traenos o río, e claro, sempre por onde pasan, algo van fazer, algún daño. Entón, o primeiro que se atravese, despois se quedan os outros todos atravesados. Pero este non é o único dano que deixou o temporal na Arnoia. A estrada que conduce ao depósito da auga leva desde entón cortada por un derrubamento que comeu parte do asfalto. Caiu a parte da baixo da carretera, pero eso foi por filtración da auga, que a auga estuvo correndo por ali. Outro desastre aí, nunha outra pista que hai aquí arriba, un arrastre que fixo a terra, levou os carballos e todas as plantas, pero unha barbaridade de cousas. O Concello da Arnoia calcula que o alcance total dos danos ascende a uns 190.000 euros e comenzaron xa cos trámites para solicitar axudas para a reconstrución. A adaptación do horario de apertura ás necesidades dos seus clientes levou o dono dun estanco de Lugo a abrir ás 6:30 da mañá e pechar ás 9:30 da noite. Son 15 horas diarias de apertura que permiten tamén xerar 4 postos de traballo. Se son madrugadores, teñen neste negocio lucense oportunidade de adquirir desde un café a un aperitivo e tamén se son dos que prefiren facer as compras a última hora porque non pecha ata as 9:30 da noite. Sentimos el paso porque veíamos que había demanda
cada vez habíamos más pronto y siempre había gente. Entonces, al final, pues decidimos ampliar personal y ampliar horario. Y abrimos de 6:30 de la mañana a 9:30. Levas a 2 anos con este horario. Inicialmente abría ás 8 da mañá, pero case sempre había alguén agardando na porta. Foi así como valorou levantar o enreixado máis cedo. Funciona, ademais, como punto de recollida de paquetería. Es gente normalmente que va a trabajar, que va a su puesto de trabajo, funcionarios, gente que va a otras provincias, a otras poblaciones. Como tú bien decías antes, pues había diferentes salidas, Nacional 6, 540, y bueno, pasa muchísima gente por las mañanas y para un segundo y bueno, pues compra lo que le podemos ofrecer aquí en el establecimiento. Tenemos servicio de paquetería, tanto de Amazon como de Impost, tenemos prensa, cafés, snacks, bollería. Bueno, al final complementamos nuestra actividad principal, que es el tabaco, con otros productos. O negocio aténdeno 4 persoas que rotan de quenda cada semana. Un balance muy positivo, ¿no? Y yo creo que la gente está contenta porque sigue viniendo y nosotros estamos encantados. La verdad es que la gente que trabaja está conmigo, o mis compañeros, son gente maravillosa, que sin ellos, pues evidentemente esto no sería posible. Somos gente comprometida y que bueno, que nos adaptamos los unos a los otros cuando tenemos algún tipo de necesidad. Antes de tomar a decisión de ampliar o horario, Juan Carlos fixo un estudo para calcular ata que punto conviña. Pues diariamente entre 30 y 40 personas diarias pasan. Parece que son poquitas, pero bueno, a lo largo del mes, 30-40 pasan la semana, pues son 120, pues son 400 personas, 500 personas en esa franja horaria que le está dando el servicio por la mañana, ¿no? Un servicio que se estende 15 horas. Pois ata aquí o tempo do Galicia Noticias por hoxe. Quedan co Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.